Vos esperastes de que temos que facer unha obra e non nos queda nada de tempo? Como? Que dis? Sí, e ademais ten que ser de creación propia, así que ideas. Buah, E se a facemos sobre o Nadal? No. Vale, algo actual, como o bullying. No. Moi bien. Xa. E das guerras, a pesar do alto fogo, en Gaza sigue matando xente. Vale, moi boa idea. Vale. E como podemos empezar? Podríamos saber cal é a definición de guerra. ChatGPT, que é a guerra? A guerra é un conflito entre dous ou máis países provocado por temas políticos, sociais, económicos ou fronteirizos. Iso é unha trola. A guerra é injustiza. A guerra é morte. A guerra é horrible. A guerra é tristeza. A guerra é destrucción. A guerra é sangrenta. A guerra é fame. A guerra é traición. Non, a guerra é unha merda. Pero veña, que temos que poñernos coas escenas? A ver, ideas sobre as escenas, que podemos facer? Podemos facer un concurso de que ganaste máis. Vale. Original. Algo como un grupo de axuda sobre as vítimas e que cada un teña un obxecto para representarlo. Sí. Nós na clase vimos un poema de Galeano que pode ser moi útil. Pode usar das guerras. Pero solo un poema, así seco. Xa. Con luces. Oh! Coas linternas do móvil. Lanternas! E ao final finximos que hai unha explosión e apagamos todas as luces. Vale. Podemos facer un estilo baile. Para o final de todo. Para cerrarlo así forte. Contemporáneo. Sí. É máis formal. Sabe, así como formamos espellos, cada un. Vai. Buah, teño algo para o final, que vai ser perfecto. Estamos por aí. Yemen. Durante a guerra, morreron máis de 250.000 persoas. Sahel. Centros de vivendas foron queimadas pola guerra civil. Cachemira, desde o 2023 morreron 1.400 persoas. Congo, morreron millóns de persoas por causa de enfermidades. Sudán. Desde aí, en Google Maps, podense ver cadáveres de persoas e ríos de sangue. Gaza. A maioría da poboación vive na pobreza debido a invasión por parte de Israel. Ucraína. Desde 2022, Rusia conquista o 18% do territorio. Ademais, 2.200 instalacións sanitarias foron destruídas. Afganistán. A súa terra foi asuballada por Estados Unidos, levándose por enriba a vida de millóns de civis. Rusia, debido aos gastos militares, a maior parte da súa poboación está pasando por unha gran crise económica. Siria, desde que estalou a Guerra Civil no 2011, deixou a máis de 500.000 mortos e máis de 11 millóns de desplazados. Hola a todos e benvidos a Quen Mata Máis? Un repaso histórico por todos os conflitos armados na nosa historia. E comezamos. Quen dá a primeira cifra? Guerra Civil Española. 700.000 mortos. Moi bon número. Quen dá máis? 1 millón de mortos. Guerra entre Irán e Irak nos anos 70. 1 millón de mortos en Oriente cando os nosos pais ian ao instituto. Quen dá máis? 1,5 millón? Hai 1,5 millón de mortes en India no 1947. Claro que sí. En India hubo 1,5 millón de mortes na guerra. Quen dá máis? 2 millóns de mortos. China, anos 30 e 40. Claro que sí. Na guerra civil chinesa hubo 2.000 mortes. Isto está que arde. Quen dá máis? Aumentamos 1 millón. 3.000. Quen dá 3.000? 3 millóns de mortos. Guerra de Vietnam, anos 60 e 70. Claro que sí. 3 millóns de mortos en Vietnam. Quen dá máis? 4 millóns. Guerra de Corea, 1950. Na guerra de Corea hubo 4 millóns
millóns de mortos. Quenda máis? Subo a 8 millóns. Guerra dos anos 30 en Europa, século XVII. Claro que sí, non podía faltar a guerra dos 30 anos. Quen suma máis? 20 millóns. Primeira Guerra Mundial. Non podía faltar a Primeira Guerra Mundial, que abre o século XX ao grande. Quen dá máis? Alguén dá 14 millóns, 15 millóns, 16 millóns... 80 millóns de mortos. Segunda Guerra Mundial. Por suposto! 80 millóns de mortos na Segunda Guerra Mundial. Quen dá máis? Alguén dá máis? 80 millóns a unha? 80 millóns as dúas? 80 millóns as tres. Xa temos gañadora. As guerras sempre menten. Din que matan por seguridade. Pola túa seguridade. Pola nosa seguridade. Que destruen por libertade. Pola túa liberdade. Pola nosa liberdade. Que bombardean por orde divina. Ninguna guerra ten a honestidade de confesar. Eu mato para roubar. Eu mato para esquecer que son humano. Eu mato porque asesinar un outro é o inimigo. Chamáronme para dicirme que habían bombardeado a miña casa. Atopamos morta a miña avoa 2 días despois. Iba a facer de xantar e dinme conta que non tiñamos nada. Nin auga, nin comida, e apenas esperanza. Eu teño medo de ir á escola, de salir á rúa e non volver. Non volver con vida. A guerra é como unha enfermidade. Mentres preparaba unha sopa para a cea, miña nai chegou chorando dicindo que levaran ao meu irmán como a cea. Levamos días bebendo auga que sabemos que está contaminada e que é veneno. A outra opción é morrer de sede. Onte, ao chegar a casa, tivemos que escondernos dos soldados. Vimos o fusilamento de 4 veciños e a poucos metros estopou a granada. Ao chegar a casa soube que había 2 horas matranse motiu a meu irmán pequeno mentre traía auga nunha garrafa. Vivimos entre cascotes. Só quedan 2 paredes da nosa casa. Ainda tentamos manter o fogar, pero xa nin teito temos. Hai días, noites, nas que non podo dormir. Estou cansa, pero o medo impide fechar os ollos. Só vexo morte. Miña nai deu-me unha pistola cunha bala. Díxome que se viñan os soldados que a utilizase, que non lles dese o prazer.
dá un mal sabor de boca para o Nadal, eso sí. É un tema moi triste para esta época. E se o facemos do Nadal, unha obra sobre os Reis Magos... Que ben. Compramos nada. Con Antonio Loro. E Carlos Saliña. E ao final, bailamos unhas panxoliñas. Sí, mellor sobre o Nadal, porque total, aquí nunca vai haber unha guerra, non? Pois facémolo sobre o Nadal. Sí, veña, rematamos con música e desexámoslle que todos un bon Nadal.